Ola, hoxe quería dúas cousas. Primeiro, responder a que moitos amigos me deixaron comentarios nos que me dicían por que eu fago os meus vídeos e teño un libro na man que non corresponde ao que vou dicir. Pois ben, fago por unha cuestión de conciencia, porque penso que hai que promover a lectura. Hai que promover a lectura porque a lectura pode nos privar dun gran mal que nos ameaça hoxe en día, que é o fascismo e a intolerancia, é o racismo, e moitos outros vicios que a sociedade de cando en cando enaltece e que hai que evitar. Entón non ten correspondencia o libro que eu teño na man, son libros que eu estou lendo ou que lín hai pouco, ou que vou ler dentro de pouco, pero é simplemente aproveitar porque é gratuito, non? Para incitar, para lanzar unha mensaxe subliminal ás persoas que miran os meus vídeos para que lean. Non importa que, calquera cousa, pero ler. Hombre, de preferencia unha boa literatura, pero onde non hai unha boa literatura, pois pode-se ler novelas e cousas para pasar o tempo. O ler é sempre positivo. E a outra parte é que hoxe quería lanzar unha oda ao mandil. O uso principal do mandil da avoa era proteger os vestidos que estaban debaixo, pero ademais servían de luva, de guante, para quitar unha tisola do furgón ou do forno, e era maravilloso para enxugar tamén as bágoas dos nenos e en certas ocasións para limpar a cara, que estaba sucia, ou incluso os bormos. Dentro do galiñeiro, o mandil utilizábase para transportar os pitos, a reanimar os ovos e outras cousiñas que no camiño para a casa a avó encontraba e que viñan ali tamén. Cando chegaban os visitantes, o mandil servía de abrigo aos nenos tímidos e cando o tempo estivo fresco, a avó envolvía os brazos nele. Este bo e vello mandil actuaba como un fol que se axitaba sobre o lume para avivalo, as ascuas. Foi el, o mandil, quen moitas veces levou a leña, as patatas, para facer o caldo. Da horta viña como un cesto para moitas verduras, despois da colleita dos chícharos, os repolos, as fabas. Ao final da tempada utilizábase tamén para recoller as mazás, as noces e calquera fruito que caía da árbore. Cando os visitantes chegaban de forma inesperada, sorprendía a rapidez con que este vello mandil podía quitar o polvo na entrada, no moble da entrada. Cando chegaba a hora de servir a comida, a avoa saía ás escadas para axitar o seu mandil e os homens do campo sabían inmediatamente que tiñan que vir para a mesa. A avoa tamén utilizouno para colocar a tarta de mazá que acababa de sair do forno no peitoril da fiestra para arrefriala, mentras que hoxe en día a súa neta coloca ali a tarta para descongelar. Pasarán moitos anos antes de que alguén invente algo que poida substituir este bo vello mandil que se usaba para tantas cousas. E como pasa con mandil, pasa con moitos obxetos, moitas roupas, moitas cousas que fixeron grande servicio e que eran e podían ser aínda hoxe moi útiles, pero que abandonamos por esas modas estúpidas, por esas maneiras de ver o mundo diferentes, por esas novas costumes e habitudes que deixan de lado o que é útil polo que é festeiro. O que se fai, que moitas veces o mandil é un claro exemplo, que é a estética
quere cambiar as cousas e utilizamos máis ben cousas inútiles e deixamos de lado o que nos foi útil tantos anos e tantos siglos, diría eu, como é o mandil. Claro que o mandil ten moitísimas outras utilidades que a min se me escapan nestes momentos. Pero bueno, a ver se algún día a moda se adapta un pouco máis ao que temos que facer. É outra cousa. É moi posible que dentro de pouco o mandil non o utilice só a avoa, nin as nais, nin as moças, senón que tamén o podemos utilizar os homens. De feito, en moitas profesións, o mandil utilizaban os homens, os zapateiros, os vendedores, os taberneiros. Así que o mandil está acorde cas novas reglas de convivencia. Pensemos, recapacitemos nestas pequenas cousas que ás veces parecen que non son importantes, pero que ten a súa importancia.